nosa diócesi, o comandante Naval Domiño, concelleiros, antigos alcaldes, exalcaldes do noso concello, papás, mamás, e, por suposto, neste caso, pois os nosos premiados. Vou a ser moi breve, simplemente, pois estou emocionada e moi contenta de que hoxe a min como concelleira pois forme parte neste acto de entrega desta medalla de ouro ao Concello de Tui, non só como concelleira de ensino, sino tamén como nai que formou parte desa comunidade educativa do CRA, da que me sinto moi moi orgullosa e da que os meus fillos pois sempre levan no seu corazón e sempre teñan recordos magníficos. Polo tanto, dende aquí, parabéns a toda a comunidade educativa, un premio que xa tiñamos que haber dado fai tempo, pero a situación do COVID non lo permitiu, e aquí estamos hoxe, a uns días de que remate o ano 2021, pero desexando que este agasallo o levedes non só nun presente como esta medalla de ouro do Concello de Tui, sino tamén nos corazóns, e que sepades que para nós o CRA non só é unha institución. Forma parte xa da historia de Tui, forma parte da nosa formación, estará sempre aí, e dende aquí pois un recordo moi grande a todas as mestras que estiveron aí, por suposto a Clara, a que tive moi poquinho tempo de poder coñecela no centro, pero bueno, pois a Rita, a cantidad de mestras que estiveron por ali, das que me sinto pois moi orgullosa de haber formado parte desa comunidade educativa. Tere, unha aperta para haber estado aí tantos anos, e que esta nova dirección pois que teña esa iniciativa, ese pulo, ese arranque, que xunto ca concellaría, e que neste caso tamén ca consellería, pois vamos a conseguir que se crease xa, vamos, un dos nosos orgullos. Vou a dar lectura a acta da entrega da medalla. Dona Pilar Fernández Alonso, secretaria do Concello de Tui, certifica que o Pleno da Corporación Municipal, na súa sesión ordinaria realizado 19 de novembro de 2020, en o punto terceiro do orden do día relativo ao expediente 2098-2020, ditame da Comisión Informativa de Honores e Distincións de data 12/11/2020, a proposta de data 9/11/2020 da Consellería de Ensino e Cultura, instrutura do expediente para concesión de medalla de ouro do Concello de Tui ao Colexio Rural Agrupado Mestra Clara Torres, adoptou o seguinte acordo. Expediente 2098-2020, ditame da Comisión Informativa de Honores e Distincións de data 12/11/2020, a proposta de data 9/11/2020, da Consellería de Ensino e Cultura, instrutora do expediente para concesión de medalla de ouro do Concello de Tui ao Colexio Rural Agrupado Mestra Clara Torres. Visto o ditame da Comisión Informativa de Honores e Distincións de data 12/11/2020, favorable á proposta de acordo do seguinte teor. Proposta da Consellería de Ensino e Cultura, instrutora do expediente 2098-2020 para concesión da medalla de ouro do Concello de Tui ao Colexio Rural Agrupado Mestra Clara Torres. Por resolución da Alcaldía de Tui de 9/11/2020, ten acordado iniciar o expediente relativo á concesión ao Colexio Rural Agrupado Mestra Clara Torres da medalla de honra do Concello de Tui na súa categoría de ouro. No punto segundo e terceiro de dita resolución establece designar a Consellería de Ensino e Cultura Sonsoles Vicente Solla como instrutora encargada da tramitación deste expediente e ao funcionario Rafael Sánchez Bargiela como secretario deste procedimento o abeiro do establecido no título 8º do expresado regulamento para concesión de honras e distincións do Concello de Tui, e que pola instrutora se formulará unha proposta razoada que presentará a Comisión de Honores e Distincións para que esta, co seu ditame, a remita ao vindeiro pleno da Corporación Municipal. Vista a motivación recollida no documento da exposición razoada emitido polo Arquiveiro Municipal de data 9/11/2020, en consecuencia o seu abeiro do establecido no artigo 24.2 do Regulamento para Concesión de Honras e Distincións do Concello de Tui, formúlase a seguinte proposta coa exposición razoada de motivos que figuran no documento de data 9/11/2020 do Arquiveiro Municipal que justifican a concesión de medalla de ouro nos seguintes termos. Conceder a medalla de ouro do Concello de Tui ao Colexio Rural Agrupado Mestra Clara Torres. A continuación, pola Alcaldía, sométese a votación o dictamen da Comisión Informativa de data 12/11/2020 en relación ao asunto de referencia que se aproba
por 17 votos a favor que constituen a unanimidade dos membros presentes. En consecuencia, o Pleno da Corporación acorda conceder a medalla de ouro do Concello de Tui ao Colexio Rural Agrupado Mestra Clara Torres. E para que así conste, aos efectos oportunos e coas salvedades e advertencias establecidas no artigo 206 do ROF, emito o presente da orden e co visto e prace do señor alcalde Enrique Cabaleiro González en Tui. A continuación, teremos a ocasión de poder escoitar aos convidados, que dará paso o alcalde a que falen os convidados que temos aquí. Moitas gracias. Bos días a todos e a todas. Moitísimas gracias por invitarme a este acto, alcalde, señor presidente da Cámara Municipal de Vilanova de Valença do Miño. Iba a decir de Vilanova de Cervera porque tamén o fomos, foi, estuvemos compañeros xuntos, señor presidente da Diputación, señor obispo Carlos, comandante naval del Miño, Corporación Municipal, al equipo directivo do CRA, señora concelleira de Educación, Pais Nais, a mi buen amigo y ex-alcalde Miguel Ángel Capón Rey, que está por ali, y otros alcaldes y corporación. A todos vos, muchísimas gracias. Para mí es un motivo de satisfacción hoxe estar aquí, na Corporación Municipal de Tui, presenciar este acto que é doblemente motivado para a miña persoa, motivado por unha como responsable da Consellería de Educación da Xefatura Territorial en Pontevedra, e en segundo lugar porque tamén é unha moción hoxe entregar, asistir a esta entrega a estas compañeiras que foron no seu momento tamén comigo en Tomiño, algunha delas, e convivimos moitas veces durante estes anos na etapa da Xefatura Territorial. Evidentemente, cuando, como moi ben lía antes a Concelleira de Educación, a instrución do tema da entrega de medalla de ouro, probablemente un dos factores, sin lugar a dudas, que se premia unha labor dun centro educativo está basado en un programa, unha implicación e unhas personas. E, por suposto, tamén todo o que lo conleva de mellora do sistema de calidad educativo. Ao longo destes últimos anos, teño que dicir claramente que desde a Consellería de Educación sentímonos moi orgullosos e desde a Xefatura Territorial da larga e variada cantidad de premios que se levan obtido por moitos centros educativos, a parte deste CRA, a parte de outros traballos de premios Skills, que son os traballos que fan os alumnos de formación profesional a nivel nacional e incluso a nivel europeo, demostran que a calidad do ensino en Galicia é unha calidad boa, moi boa. Para ello estamos facendo o maior esforzo posible desde o punto de vista económico, inversións, evidentemente, na mellora das infraestructuras educativas. Comentaba antes da inversión importante que levamos feito no conxunto da comarca e en particular en Tui, e que continuaremos traballando conxuntamente, traballando tamén conxuntamente nos programas educativos, na mellora das bibliotecas escolares. Creo que hoxe o tema das bibliotecas escolares en Galicia é un exemplo para todo o territorio español, para todo o territorio nacional e probablemente europeo. As bibliotecas, o plan B ou o plan de mellora de informatización de todo o que son os centros educativos levan consigo que, bueno, que sea recoñecido a nivel nacional todo o traballo que estamos facendo. As tasas de abandono escolar, a tasa da mellora do fracaso escolar, a tasas que levamos de formación profesional, de un aumento moi progresivo de alumnado, da FP dual tan importante, leva consigo que hoxe teñamos unha satisfacción. É un paso, pero hai que seguir dando pasos. E eu creo que un dos pasos importantes é a formación desde abaixo, a formación inicial desde as primeiras etapas de 3 a 6 anos e a continuación en primaria. E aquí está un traballo feito por un CRA, o CRA de Tui, o CRA Mestre Clara Torres, que ao longo destes últimos anos veu demostrando claramente esa implicación, esa adicación ao alumnado. Pero é fundamental, como decía antes, que por parte dos docentes,
por parte dos que están e os pais haxa esa colaboración unánime para que haxa unha transformación do eido educativo. Oxe, non é o mismo as aulas de hoxe que as aulas de fai 20 anos, ni moitísimo menos. Probablemente os CRAS, que son esa agrupación rural máis cercana aos domicilios, esperemos que continúe, temos unha gran labor por diante e temos tamén un gran problema por diante, que é o problema demográfico, que non se nos vayan os alumnos das aulas, é dicir, ou que non teñamos suficiente número de alumnos. Teño que dicir claramente que a Consellería, desde desta maneira, estamos facendo o esforzo de ter a 6 alumnos por aula para manter os colexios rurales agrupados. Eu creo que é un esforzo único. Somos das poucas comunidades autónomas que mantemos unha aula con 6 alumnos. Creo que estamos nun momento, por decirlo de alguna maneira, puntualmente baixo demográficamente. Esperemos que haxa un repunte nos vindeiros anos. Desde logo, a situación do COVID e a situación económica non axuda moito, pero esperemos que isto non acontezca e esperemos seguir mantendo os colexios rurales agrupados e seguir mantendo este nivel de formación. Cando lle entregaron o premio da Fundación Princesa Llerona, que é o CRA de Tui, estuve presente nos avatares dese desenvolvemento deste premio, a verdad que vin o seu programa, vin os seus traballos, eran supermerecidos e supermerecedores. Aquí teño que nomear principalmente a Teresa, que era a directora naquel momento, a Puri, que está hoxe aquí con nós, a outra compañera que era profesora de Pexegueiro, que non está aquí, que foron un pouco as que iniciaron, as que puxeron en marcha, as que presentaron e as que traballaron todo este tema, e naturalmente a nova directora Marta, que se acopla a este CRA e creo que nas mellor, por decir, posibilidades, pero tamén con nivel máis alto. Eu digo que cando chegas a un sitio te poñen un nivelón deste tipo, habrá que, hai que intentar mantelo e non baixalo. E polo tanto, satisfacción plena. Alcalde, para min é un placer, sinceramente, xo digo, e para a Corporación Municipal de Tui, que tuberades esta visión educativa, esta visión de premiar un centro educativo como que hoxe está desfacendo aquí. Agradezco a toda a corporación, agradezco a todos os que nos acompañades hoxe aquí, e tamén teño que dicir, se me permitides hoxe, porque hoxe veño un acto de gratitud, un acto emotivo, e acabo de vir, como non pode ser de outra maneira, a vida é así, tan dura, tan terrible, que te dá sorpresas cada 5 minutos o fallecimiento do que era o director do CRA de Tomiño, de Manuel Garcés. E polo tanto, bueno, pois ves dun sitio e ves outro e continuarás así ao largo da vida, como nos dice seguramente que o obispo nos daría unha sentencia aclaratoria sobre transit, vida, fugit, ¿no? Entonces, non hai nada que hacer e así estamos. Polo tanto, moitísimas gracias, alcalde, moitísimas gracias, corporación, moitísimas gracias, señora presidenta, por acompañarnos a este acto, moitísimas gracias, señor obispo, moitísimas gracias, señor presidente de Valencia, Domiño, porque todavía se me acorda eso de Vilanova de Cerveira, ¿eh? Foron tantos anos de amistad, e seguimos. Moitísimas gracias, comandante, corporación, a todos, moitísimas gracias. Parabéns ao CRA, ánimo e a seguir. Moitísimas gracias. Ten ora o turno de palabra, excelentísima presidenta da Diputación de Pontevedra, doña Carmela Silva. Bo día a todas e a todos, querido obispo, querido comandante naval, querido César, representante da Xunta de Galicia, querido tamén presidente da Cámara de Valencia e alcalde de Tui, un honor para min estar hoxe en este acto. Eu creo que na memoria de todas e de todos nós sempre hai unha mestra que nos marca. E digo ben, digo unha mestra porque históricamente e moi mayoritariamente fomos as mulleres as que nos adicamos á educación. Eu non digo que o fagamos mellor ou peor, bueno, creo que o facemos mellor, pero en todo caso, as mulleres temos unha especial capacidade para o cuidado, para a atención,
para poñer como valor fundamental a atención ás demais persoas. A educación é o instrumento máis importante que ten unha sociedade para construir unha boa sociedade e para construir unha boa vida para as persoas. E sempre hai unha muller, un nome de muller. E hoxe recordamos a unha grande muller, a Clara Torres. Clara Torres foi unha muller comprometida toda a súa vida coa educación e coa educación no rural, que é fundamental seguir apostando por ela, porque a educación non é un gasto, a educación é unha inversión fundamental e irrenunciable. Non se pode renunciar nunca a educación, e moito menos no eido rural. Por que? Porque se queremos loitar de verdade contra o abandono do rural, o que temos que facer é garantir servicios de calidade no rural. E polo tanto, Clara Torres foi unha muller que tanto nos ensinou, que tanto legado deixou, que tanta boa memoria de atención, de calidade do ensino, do compromiso, de creer de verdade na igualdade, como ese instrumento que permite que todas as persoas, vivamos donde vivamos, teñamos os mesmos dereitos, que son de todas e de todos. Hoxe nos acompaña a súa filla e a súa familia, e seguro que están orgullosísimas, e que sempre estarán orgullosísimas de Clara Torres. Pero eu que tamén son mestra, síntome mestra, quero decirvos que nos sentimos orgullosísimas de Clara Torres, e do legado que deixou, que quedou permanente nas nenas e nos nenos que pasaron polas súas mans. Foi tan potente o seu legado que logo dela viñeron outras. Viñeron xente como Teresa Rodríguez, unha muller que ten un compromiso total coa educación, total, unha grande pedagoga, con tantos recoñecementos, que adicou moito máis alá de que fora a súa profesión a educación, que de verdad cree que a educación é o ascensor social que permite que a sociedade sexa mellor, realmente, que sexa unha sociedade decente, porque se non hai igualdade de oportunidades, pois as sociedades que se construyen non son boas. E agora Marta González, a nova directora, que sigue con ese legado, con ese esforzo, con ese cariño, con ese compromiso, con ese construir un modelo de educación que é para que nos sintamos moi orgullosas e moi orgullosos. Un modelo de educación que aposta porque os nenos teñan criterio propio, pensamento propio, que se respete a súa evolución, que coñezan a importancia de vivir nun mundo sostible, de igualdade, de aposta polo próximo, de creer en valores, de inculcar principios universais que construen sociedades nos que merece a pena vivir. E eso é o CRA, Clara Torres. É todo eso. Por eso recibe tantos premios. Por eso é un modelo a seguir. E por eso, hoxe aquí, temos que brindar pola longa vida dos crack, particularmente deste crack, Clara Torres, porque estamos todas e todos moi orgullosos e sabemos que é imprescindible que se manteña unha aposta firme e que se dote de máis servicios. Por exemplo, eu reclamo que haxa un servicio de madrugadores para que as nenas e os nenos non teñan que irse a outros centros educativos, porque as familias, ou se traballan mulleres, traballan toda a familia, e, polo tanto, precisamos de novas iniciativas, de novos recursos e de novos servicios. Así que eu creo, alcalde, que esta decisión é unha decisión tan xusta, darlle a medalla de ouro, realmente merecen de ouro, de diamantes, de brillantes, pero, sobre todo,
merecen o recoñecemento de todas e todos nós, cada unha das mestras, cada un dos mestres, ao longo de toda a historia deste CRA, Clara Torres. Ir alí é un sentimento. Querido bispo, eu que sei que te encantan as nenas e os nenos e que crees moito na educación, ir a ese centro educativo, de verdade, que te enche de orgullo, porque en cada rincón se respira a educación comprometida, a educación avanzada, innovadora, a educación que cree que as nenas e os nenos teñen que ser o centro de todo o que se fai cando se educa. Querida Teresa, querida Marta, un aplauso para todas vós, para todas as mestras e mestres, querida familia de Clara Torres. Hai nomes que nunca se olvidan, que ademais de recibiros esta medalla de oro, o nome de Clara vai a quedar para sempre escrito con letras de ouro, porque hai mulleres, hai mestras que deixan unha pegada tan forte que se vai transmitindo de xeración en xeración. E hoxe é o que aquí celebramos, así que parabéns e que viva esa educación que vos poñedes en marcha. Grazas. Bo día a todos e a todas. Dar a benvida e saudar nun xeito moi especial a Marta Quintana, actual directora do Centro Rural Agrupado Mestra Clara Torres do Concello de Tui, dona Carmela Silva, presidenta da Diputación de Pontevedra, don Luis Quinteiro Fiuza, bispo da diócese Tui Vigo. Tamén un placer hoxe poder contar coa presenza do recén nomeado presidente da Cámara de Valença, don José Carpinteira. Moitísimas grazas por asistir a este acto tan importante e emotivo para a comunidade educativa do Concello de Tui e para todos nós. Tamén por contar coa presencia do delegado territorial de Educación, don César Pérez Ares. Moitísimas grazas. Comandante Nadal, Pablo García. Aos concelleiros e as concelleiras dos grupos municipais desta corporación, agradecerlles a súa presencia como síntoma de compromiso co outorgamento deste recoñecemento. Tamén a toda a comunidade educativa, directores, directoras dos centros educativos de Tui, mestres, mestras e tamén responsables das AMPAs deste concello. O día 12 de novembro de 2020 aprobábase por acordo unánime do Pleno da Corporación do Concello de Tui o outorgamento da Medalla de Ouro da Cidade ao Centro Rural Agrupado Mestra Clara Torres, a maior distinción que a nivel municipal pode conceder este órgano. Neste momento, pois, reiterar o agradecemento ao conxunto dos compañeiros e das compañeiras da corporación, dos grupos políticos de En Marea, Converxencia 21, Ciudadanos, Bloque Nacionalista Galego e Partido Popular, hoxe representados neste acto. Sí que teño disculpar a ausencia dos concelleiros do Bloque Nacionalista Galego, toda vez que Carmen Núñez, por motivos laborais, non pode estar. É sanitaria e, como todos sabedes, pois nestes momentos os sanitarios están facendo un esforzo ínfimo por poder sacar adiante a sanidade pública deste país, atendendo aos seus e as súas pacientes. E tamén o concelleiro do BNG, José Martínez Tato, que fai un intres, me chamaba para decirme que por causa da COVID tiña que estar confinado. Este recoñecemento viu precedido polo otorgamento do Premio Escola do Ano pola Fundación Princesa de Girona na súa edición 2020, galardón que, segundo os reitores da Fundación, se realizou o CRA Mestra Clara Torres de Tui por ser un exemplo de dinamización nos entornos rurais a través da participación e implicación das familias e dos membros da comunidade da que forman parte. O ensino rural xogou un papel fundamental na historia da educación do noso país. Desempeñou un papel de transformación e cohesión social ao posibilitar
o acceso á formación de moitos nenos e nenas do noso rural. O Centro Rural Agrupado Mestra Clara Torres é un claro exemplo de centro educativo rural, resultado da fusión no ano 2000 de 9 escolas unitarias con 13 unidades repartidas en 9 parroquias do Concello de Tui. Hoxe constitúe un motivo de orgullo por ser un proxecto da comunidade educativa dende hai moitos anos que non é fruto dun día nin dunha tempada, senón dun traballo colectivo sementado e coidado con a violencia ao longo de moitos anos e que recoñece dende a Galicia profunda tamén se traballa con criterios pedagóxicos modernos que poñen en valor o talento e a innovación. O rural, a través do traballo do Centro Rural Agrupado Mestra Clara Torres, se reivindica como un espazo de progreso, modernización e de calidade educativa, onde prima a atención personalizada a cada un dos alumnos e alumnas e se procura a implicación das familias e da sociedade futura. Cómpre destacar neste acto o legado dos e das docentes que contribuíron ca súa vocación a que hoxe o Centro Rural Agrupado Clara Torres de Tui sexa un referente no eido pedagóxico, destacando as figuras da mestra Clara Torres, fundadora e promotora do CRA, que hoxe leva o seu nome en recoñecemento ao seu labor. Promotora incansable da educación no rural e natural da parroquia de Areas. Adiantada ao seu tempo, concibía a educación como unha labor social permanente que abrangue toda a vida, a de cada día, apostando por unha escola aberta ao entorno e ás familias. Asemá de lembrar as mestras que tamén traballaron con ela, nomeadamente Rita Sánchez, Pilar Sanz e a Teresa Domínguez, directora do CRA durante varios anos, que comezou a súa carreira profesional como mestra no ano 1980 e, dende entón, adicou toda a súa vida á educación dos máis pequenos. Unha implicación que foi recompensada no ano 2017 co Premio Nacional de Educación á Carreira Docente Non Universitaria e agora, tras a súa recente xubilación, con este premio ao CRA Tudense. Sen ninguna dúbida, a persoa que inspirou e liderou unha nova forma de entender o papel integrador e transformador da escola rural na sociedade actual, que, como ela ben di, creo na escola como compensadora de desigualdades. Consideramos a semana de xustiza destacar o esforzo que desenvolven e desenvolveron as diversas administracións autonómica e provincial e, de xeito moi especial, as corporacións municipais do Concello de Tui. Hoxe neste acto tamén quero saludar o exalcalde de Tui, Don Miguel Ángel Capón Rei, e tamén unha lembranza para os que foron exalcaldes, José Manuel Diz Guedes, Antonio Feliciano Fernández Rocha, Don Carlos Vázquez Padín, polo seu traballo e apoio que prestaron e veñen prestando ao CRA e aos diversos colexios localizados no ámbito rural tudense para dotalos de instalacións dignas que garanten a igualdade de oportunidade dos nenos e nenas das nosas parroquias. Finalmente, este recoñecemento debémolo facer extensivo á totalidade da comunidade educativa deste concello. Directores e directoras dos centros educativos, óseas docentes, responsables de AMPAs, nais e pais, e a todos eles que co seu esforzo diario fan posible que hoxe sexamos un referente para toda a comunidade educativa do país. Decía o pedagogo e educador brasileño Paulo Freire que a educación non cambia o mundo. A educación cambia as persoas que van a cambiar o mundo. Hoxe transmitimos os nosos parabéns a todas aquelas persoas que adicaron e adican a súa vida a cambiar as persoas que van a cambiar o mundo. Moitas grazas. Thank you.
ahora se va a proceder a la entrega de la medalla por parte del alcalde de este concello a la dirección del centro. Cedemos ahora o turno de palabra a Teresa Domínguez, es directora do Centro Rural Agrupado Mesa Clara Torres. Teresa, por favor. Bos días a todas e a todos, autoridades, Corporación Municipal. Grazas por este recoñecemento. Cando alá polo ano 1989-90, todas as escolas unitarias de Tui nos reuníamos na aula, na Escola Unitaria de Ponte Internacional, onde estaba Clara Torres. Non podíamos imaginar que a travesía educativa que se iniciou ali, na aula de Ponte Internacional, fose tan maravillosa, tan creativa, tan innovadora. Incluso, cando Clara Torres, a miña nai pedagóxica, pero a miña nai casi de sangue, non podía imaginar que cando se xubilou no ano 2001, un ano despois da Constitución do CRA, creo que nunca pude imaginar o legado que nos deixaba e a tremenda responsabilidade que me deixou a min particularmente por ser directora do CRA que anos máis tarde levaría o seu nome. Sempre quixemos ser un centro que cobrase vida no rural, que dese resposta ás necesidades da cidadanía dese rural e que dese resposta ás necesidades das familias. Tiñamos claro, neses primeiros anos de traballo colaborativo entre todas as escolas unitarias, que a educación debería ser e tiña que ser obrigatoriamente un servizo. Un servizo aos demais, un servizo aos nenos e ás nenas e ás súas familias. A medida que foron pasando os anos, fomos dando resposta a distintas necesidades. Necesidades que se enxergaban nese rural. Necesidades, querida Marta, que non van a rematar nunca, porque cada día, cada mañán, imos a ter novas necesidades ou ides ter novas respostas a novas necesidades. E para esas novas respostas, ata o momento, contamos sempre coas institucións municipais, pero tamén imos a ter que necesitar as institucións provinciais e as autonómicas e, sobre todo, as vinculadas á educación. Ao longo destes 21 anos, o CRA Mesa Clara Torres nunca se sentiu só. Sempre estuvo acompañado. Sempre tivo portas abertas. E iso é o que temos que agradecer. O presente non podería ser tan fermoso sin o pasado e sin a colaboración desinteresada de todos e cada un das autoridades, alcaldes, concelleiras e concelleiros de educación, de servizos sociais que estuveron ao longo de todos estes anos. Síntome tremendamente afortunada de haber estado no CRA Mestra Clara Torres ao longo destes anos, por decisión propia, porque formaría
e forma parte da miña vida. E vai a seguir formando parte da miña vida para sempre. Foron os anos máis felices, pero felices porque puden compartilo con docentes maravillosas, con equipos directivos como Puri, Fátima, María, Rita, Isabel, outra Isabel, que estuveron ao longo deses anos. Os éxitos dun centro educativo nunca son, nin deben ser personalizados, porque teñen que ser sempre compartidos. Pero esa, o convencimento de que deberíamos ser compensador de desigualdades do rural, vai a seguir. E sempre arroupados coas iniciativas municipais, provinciais e da Consellería de Educación. E como a nova realidade social precisa de crear novas respostas educativas, é o momento que eu me atreva, porque xa estou xubilada, xa non teño nada que perder, pero sí quero pedir e demandar que as aulas de madrugadores o tempo de espero mediodía para poder conciliar a vida laboral das nais, dos pais, dos avós e das avoas é o novo reto que ten o CRA Mestra Clara Torres. Outros CRAs de outras zonas xeográficas teñen diante deles uns novos retos. Nestes momentos o CRA Mestra Clara Torres ten ese reto. E ese reto non se vai a poder conquerir, señora presidenta da Diputación, con axudas que se encamiñan a esa igualdade e a esa posibilidade e empoderamento das mulleres nais dos nosos alumnos. Polo tanto, se vai a necesitar a axuda da Diputación. Señor alcalde, señora concelleira de Educación, evidentemente tamén coas súas axudas. Señor xefe territorial, será posible o futuro do CRA Mestra Clara Torres con eses 6 alumnos si tamén se pode conciliar a vida laboral e a vida familiar. E como están aquí outras autoridades ao longo destes 21 anos, colaboramos e tivemos sempre as portas abertas das institucións que lidera o señor Bispo da Diócese, como a Catedral de Tui, que formou parte do noso escenario de aprendizaxe, tamén con Valença do Miño, donde desenvolvemos moitos proxectos colaborativos. Alá polo ano, entre o ano 1985 e o ano 2000, desenvolvemos un proxecto que debería volver a cobrar vida, que era Somos veciños e veciñas, seremos amigos e amigas. Aí se iniciou a Eurocidade, donde colaborativamente traballamos coas escolas unitarias de Valença do Miño, que ora tamén están agrupados, escolas agrupadas Murallas do Miño. Temos un camiño maravilloso, un camiño emocionante por diante. E vedes que en algún momento me incluyo, pero é de formación profesional de tantos anos. Tedes todos un camiño por diante e eu terei ese camiño tamén maravilloso porque vou a ser cidadana de Tui e cidadana da Eurocidade Tui Valença. Marta, solo desexo que sexas tan feliz como fun eu no CRA Mestra Clara Torres e que por diante teñas toda a ilusión e todo o compromiso das comunidades educativas. Neste momento, Javier e Gerardo, que están aquí representando a AMPAs do CRA Mestra Clara Torres, grazas sempre polo vosso apoio. E nunca pensedes que non se poden lograr os retos e os soños. Sempre se poden lograr. Grazas a todos e a todas.
Grazas ás autoridades presentes, á Corporación Municipal, grazas ás persoas que estades aquí recibindo con nós este tremendo recoñecemento. Son consciente que non é para min, pero o recibo con toda a miña forza, ilusión, ganas de seguir loitando e traballando para o CRA, para TUI e para a Consellería de Educación. Eu son a directora do CRA dende día 1 de xullo deste ano, non? Pero agora mesmo xa teño creo que un mapa claro da situación do CRA. E como ben dixo a presidenta da Deputación, Carmela Silva, é un tremendo reto para o rural e para min mesma, non? Para a educación do rural e para min mesma. Porque continuar coa tarefa destes tantos anos de bo traballo supón agora mesmo unha escalada ao Everest. Eu agardo dende o meu posto de dirección poder chegar, polo menos nos anos que me queden, ¿no?, de aquí a que eu deixe de ser a directora do CRA, facelo coa mesma ilusión que teño agora mesmo, ¿no?, e coas mesmas ganas. Agradezo aos pais e a AMPA por estar loitando igual que a min para que os logros que temos que ir conquerindo cada día non se queden polo camiño. Sei que é un esforzo tremendo o presidente da AMPA que está a facer por conseguir que haxa unha AMPA e que estea constituída e que traballemos xuntos. Eu agradezo infinitamente porque sen a AMPA unha escola pois está coxa. Dende as palabras de Teresa, eu quero tamén decir, ¿no?, que soa non podo. Eu quero, e vou no facer, e vou loitar, e vou traballar, como levo facendo dende un de xullo neste posto. Encantada, emocionada, ilusionada, entregada, porque me encanta esta cidade, porque decidín vir dende xeito voluntario a TUI, e porque adoro a educación, e os nenos e nenas merecen todo dende a miña perspectiva, como educadora e como muller. Pero preciso a vosa axuda, é certo que preciso a vosa axuda, só non podo facelo. E penso que o CRA, neste intre, é como un neno con necesidades educativas especiais. Precisa dunha atención especial. Un neno con necesidades educativas especiais precisa de horas para un especialista de PT, un especialista de AL, un orientador, e máis traballo na casa, máis traballo fora da casa, e tal vez a un gabinete. Pois nos, o CRA, Mestra Clara Torres, somos un centro con necesidades educativas especiais. E que quero dicir con isto? Que precisamos da vosa ayuda, da vosa axuda, da axuda da Corporación Municipal, da axuda da Diputación, da axuda da Consellería, para conquerir ter os servizos que tería un centro educativo normal. Un centro educativo no que hai un AMPA forte, que pode subsanar ou pode respostar ante pois unha guarda matinal. Eles non poden, eu non podo, pero todos xuntos seguro que podemos. Considerádenos así. Moitas grazas. Non sei que máis dicirvos, simplemente que estou aquí entregada ao CRA de TUI a vos. Grazas, Tere. Grazas ao claustro por darme a oportunidade de exercer como directora este ano durante estes vindeiros 4 anos. Despois xa se mirará. Grazas. Thank you.
Bueno, con esta peza do himno de Galicia interpretada pola banda de música de Tui damos por finalizado formalmente este acto agradecendo unha vez máis a todos e a todas a súa participación. Moitas gracias.